Veña, imos rematando. Xa oio como lle ruxen as tripas a alguén. Eu xa acabei a redacción, agora estou rematando o debuxo. Vai dun dragón que no canto de botar lume pola boca bota un arco de abella. Non parece moi útil, non? Pero de cor, a que falta fai un pouco de cor. A min a verdade é que non me deu tempo a case nada. Tardei moito en pensar e non me está quedando moi ben. Ti non te preocupes, engade un dragón, un pozo aos desexos e listo. Veña, ahora sí, rematamos. Imos pouquiño a pouco rematando. Que xa temos que ir saindo. Veña. A ver se entendo. Fixeches unha historia de ninjas zombies? Non exactamente. É sobre o espírito dos ninjas zombies peleando diante dun pozo dos desexos. Ah, moito mellor. Vexo que lle fixeches caso a Ana, co do pozo dos desexos. Dime unha cousa, unha soa que non mellore cun pozo aos desexos. Non me fagas desexar. Oh, non se abre. Pero, que demo lle pasa a esta porta? Non te preocupes, profe. Os meus fantasmas ninjas zombies poden atravesar a porta e levar recado. Pero, profe, non podemos sair. Na miña casa os hai espaguetes. Se non podemos sair, vaime dar algo. Debe de ser cousa do picaporte. Non pasa nada. Chamamos a vela que está de garda e listo. Ostras! Que susto! Ui! Se non podemos sair, quedamos aquí. Na casa das pandeiretas voadoras. Que medo. Que non pasen non chante chourizo por debaixo da porta. Que eu sen comer non quedo. Ou coles de Bruxelas. Non, iso non colle por debaixo da porta. Ademais, prefiro morrer de fame encerrado no cole. Que te pasa? Vexote moi pálido, estás ben? Tes que dicirlle a profe. Que raro que non conteste. Espera un momento, Ana. É moi importante. Máis importante que sair a comer? Sí, moito máis. Que pasa? É a miña redacción. Que pasa coa redacción? Podedela rematar mañá? Non é iso, escoita. O día que pedín un desexo. Se existe unha cousa noxenta que non aturo no mundo enteiro son as coles de Bruxelas. Hoxe témolas na casa para xantar, así que desexei con tanta forza co pozo que acontecera algo para evitar chegar a casa e morrer en oxo que a porta de clase maxicamente quedase atascada e non podíamos sair. O tempo pasaba e con ruxidos e tremores das barrigas as cousas caían ao chan. No medio do caos, a profesora chamaba por teléfono para pedir axuda. Moi graciosos. Eso acabadelo de escribir agora. Bravo. Non, profe, Samuel escribiuno antes de que se atascase a porta. Pois, segue lendo. Hai máis.
O número da lotería, por exemplo. O que os alumnos non sabían era que un tolo que escapara do manicomio no que entrara de cativo por comer verduras cheirantes entra no centro coa intención de tirar a porta abaixo e vingarse do mundo. E xa, profe, e nada máis. E xa, iso é todo, aquí non veu ninguén. Aínda. Pero non me redes, son eu. Ai, Sabeliña, muller, non nos des estos sustos. Perdón, María, eu non podía contestar, ti veña insistir, porque estaba facendo un sándwich da marmelada. Pasou algo? Nada, que hai que botarlle aceite. Veña, non tides que ir para casa xa. Vamos. Vaya casualidade, ó. Vaya medio estás feito. Eu xa pensaba que coñecías o futuro. Bueno, en calqueira caso, sinto que teñas que comer coles de Bruxelas. Xa, non mo lembres. Lembra, só tes que desexar. Xa vexo... Perdón, xa escoito como lle ruxen as... Ti no... Ai, es que non me sale, me trabo. 1, 2 y 3. Ya trato, De verdad, que medo. Na miña casa... Ai, non. Repetimos. Que susto. No. Se non podemos sair, quedamos aquí. Ai, 1, 2 y 3. Vaya casualidade, ó. Non, non. Vaya casualidade, oh. bueno, aínda así, sinto que teñas que comer coles de Bruxelas hoxe.